irmáns galego, dende Ortega Lomiño, afollado fouciño, fagamos rebrilar, que vexa vila podre, coveira da canalla, aldea que traballa, disposta pra loitar. Galiza precisa é liberdade e capacidade para decidir. Precisamos soberanía en ese espazo verdadeiramente democrático onde se garanta o dereito de autodeterminación dos povos. Non ten cabida ningún rei. Esta abdicación prodúcese no momento no que o rei e a propia monarquía sufre a maior desgaste da historia. No que a clase traballadora está a sufrir fortes recortes dos dereitos laborais sociais con un gravísimo empeoramento da súa calidade de vida. Que traballa disposta pra loitar, haz verdad conmigo, haz verdad de boa fe, haz verdad conmigo, haz verdad de boa fe. Descartável que se a maneobra de hoxe se mostrar inservível para os fins marcados, a oligarquía española lance unha refundación mediante instauración da Terceira República Española Unitaria, capitalista e patriarcal. Facemos un chamamento a persistir na loita da defensa da República como a única alternativa auténticamente democrática tamén que posibilite a configuración dun Estado plurinacional e plurilingüístico onde se respete o dereito a decidir das nacións en Estado, como é o caso de Galicia. O de caciques, ladrón se les expulse, o redentor empulse, da alma regional. Haz verdad conmigo, haz verdad de boa fe. É necesario erguer os soños e as esperanzas para defender a alegría e construir desde o espírito transformador, indignado e rebelde unha sociedade nova que culmine após iniciar un proceso constituinte para a nación galega na República da Galiza. Galiza, nación, autodeterminación. Galiza, nación, autodeterminación.